para poder proxectar. Tes unha Sí. presentación? Sí. Vale. Bueno, pois mentras el xa prepara, eu xa che presento. Bueno, Carlos Labraña non é mestre, non ten nada que ver co ensino, traballa nunha cousa totalmente diferente, e o que sí, dende sempre, traballou en teatro. Eu creo que dende que eras moi pequeniño, non, Carlos? Sí, desde Sempre o instituto. dende o instituto formabas parte de compañías de teatro, estivestes na Garola, os Furabolos e non sei cantos grupiños máis, e tamén casi dende sempre escribe teatro. Escribe e el sí se presenta a premios e gánaos. Ten premio Facho, premio Estornela, premio Manuel María de Escritura Dramática, ten o premio Xeración Nós, foi finalista do Meiga Moura, que antes comentábamos que era un donde sempre gana narrativa, pero el foi finalista e eu creo que iso facilitou que este ano, justamente este ano, ganara Ánxela Gracia unha obra de teatro por primeira vez, non? É dicir que temos aí outra colección generalista donde vai entrar unha obra de teatro, que iso sempre é moi bon. Bueno, el tamén está aparte de que foi da directiva de Galix e aí pelexou bastante para que o teatro se vira e para poder tirar polo teatro, ata o punto de que conseguiu que naquelas libriños que publicaban a Consellería de Cultura, que eran sempre de textos narrativos ou algunha poesía, por fin se publicou un textiño teatral, non? Que iso sempre é interesante. E decía que aparte diso, pois el forma parte tamén da Asociación de Literatura Dramática Dramaturga, e nada, cando non ten... Eu antes comentaba que el formou parte de moitos grupos teatrais. Cando non ten grupo, monta o el solo, se fai falta el, ou xuntando o seu fillo e alguén máis por ali, monta un grupo, porque eu creo que non pode vivir sin o teatro. Así que nada, a falar de teatro, Carlos. Moitas grazas, Pilar. Bueno, boas tardes a todas e todos. Agora, eu creo que esta é a continuación da de Chus, porque eu cheguei no momento que estaba rematando, estaba comentando os problemas, as dificultades, o gran traballo que tedes que facer as mestras e mestres para representar teatro nas escolas, aparte da docencia. Pois eu vou vos dar unha opción, que son as lecturas dramatizadas. Pero antes de nada quería un pouco comentar dúas cousiñas, porque eu sempre aproveito, como dixo Pilar, eu agora fundamentalmente o que fago é escribir teatro, é o que máis me gusta, tamén o represento, porque moitas veces non ser mestre, non ter alumnos, as compañías privadas é moi difícil que representen textos que non sexan delas, a min xa pasou en algunha ocasión, pero é moi complicado. Entón, sempre aproveito para comentar algunha cousiña. Entón, a primeira cousiña, aínda que vou falar de teatro, en realidad o que vou falar é de literatura dramática, é dicir, non vou decir literatura dramática, pero é o teatro, non? É dicir, está clarísimo que o teatro, a fin do teatro, é para representar. Eso non nos cabe dúbida a ningún de nós. Agora, que é a literatura dramática, digamos, que é un paso antes, é dicir, un paso antes. Eu, cando escribo, teño moi claro. Non estou, Que? Vale. Que os meus textos tamén se van a ler. Primeiro se van ler e logo se van a representar, se hai sorte nas escolas, algunha compañía profesional incluso, ou nos grupos, como decía Pilar, que monto eu, como os Furabolos, que representamos as miñas pezas. E isto é moi importante porque eu estou canso de escoitar cando iba ás editoriais dicíndome, bueno, é que os seus textos son moi teatrais, non, son teatro. É dicir, isto é literatura dramática, é dicir, hai unha confusión, eu creo, entre, sobre todo neste momento que eu creo que xa pasou, que houbo co posdrama, no que o texto, digamos, era un elemento máis das artes vivas, das artes escénicas. É dicir, está claro que está o son, a escenografía, a música, o movimento, a danza, e o teatro era o texto era unha parte máis. Pero, no meu caso, é a parte fundamental. E, ademais, digamos, agora que se leva moito das fake news,
a mí tamén me decían, non, é que o teatro é para representar. Bueno, que se publica ou non, pois non ten certa importancia ou non, depende do texto, lóxicamente. Pero claro, eu unha vez dixen eu, pero vamos a ver, e isto sempre foi así. E entón, investigando, decateime que non, isto non foi así, é dicir, xa desde os de mediados do século XVIII e xa o século XIX, antes da gran explosión da novela, o que a xente lía era poética, era teatro. É dicir, eran bestsellers, incluso a principios do século XX, do século pasado, había aquelas coleccións que eu creo que, polo menos na casa dos meus pais, había que eran nada, eran moi pequenas, costaban 5 céntimos, a biblioteca dramática, teatro cómico, é dicir, publicábanse milleiros de obras de teatro, que a xente lía, moitas veces vía representadas, e despois as lías tiña na casa, as cambiaba nos quioscos, que daquela, pois a xente non había cartos e non podía permitirse o millor comprar habitualmente. É dicir, que o teatro non se lee, eso non foi certo, eso non sei se coa chegada do cine e da transformación, o que vos comentaba do postdrama, do teatro danza, que quedou un pouco relegado. A cuestión foi que o que nos chegou a nós, ou a min, é que era o texto, que o teatro non se lía, que o texto que era simplemente, era un texto, un guión, que a mí é unha expresión que non me gusta nada cando lle digo, os teus guións, non, os meus é literatura, son textos teatrais, son para ler. É dicir, e en isto vou incorporar outra cousa, intentar romper un mito así, de unha medida moi rápida, antes de meterme xa coas lecturas dramatizadas, que é o de que non hai textos teatrais, en este caso para nenas e nenos publicados. É certo que o mellor, cando empecé a escribir eu, como lle comentaba antes a Pilar, como vos comentaba, eu entrei nun grupo cando estaba no instituto e non tiñamos un peso. Entonces, o que fixemos naquela ocasión, pois foi presentarnos a un certamen de teatro infantil que eu son de Cedeira, que había na Mancomunidade de Ferrol. E tivemos a sorte, porque eu digo que gañar un premio, aparte que a peza sexa de calidade, hai que ter sorte, gañamos. E en aquel momento, é certo que había moi pouquiño publicado de teatro infantil e xuvenil menos aínda. Que foi un pouco polo que decidín eu, é dicir, a min gustábame escribir, antes de escribir teatro. En cambio, naquele momento, pois, dixen, eu creo que é mellor facer unha cousa ben que non facer de todo. Porque, de feito, pasa, é dicir, hai grandes nomes da literatura que son moi bons no seu e tamén probaron a escribir teatro, pero aquilo non funcionaba. E despois conto vos un pouco por que non funcionaba. E aí era así. Pero neste momento eu creo que as cousas cambiaron. É dicir, agora, neste momento, non a nivel da novela, nin incluso a nivel da poesía infantil, pero sí que xa hai moitos textos publicados, en algunhas editoriais de maneira máis ou menos habitual, con boa calidade, textos non son caderniños como se publicaban antes, senón xa son textos con ilustracións bonitas, son textos bonitos, e hai onde buscarlos. Pero, bueno, xa non vou adiantar máis e vou empezar un pouco xa cas lecturas dramatizadas. Como antes vos comentaba, Chus, a maioría de vos sodes mestras e mestres, e montar e representar unha obra leva moito traballo. Eu agora, no colexo da miña terra de Cedeira, acaban de estrear unha obra miña, Mares de Cedeira, titúlase, na que participaron 47 nenas e nenos. As 3 aulas de segundo. Iso debeu ser un traballo inmenso. Bueno, eu sei porque realmente foi unha obra que se escribiu proceso para ese colexo, para a biblioteca. Entón, fun colaborando con eles un pouco, fun facendo un seguimento, pero impresionante mover a 47 nenas e nenos nunha obra, mas fíxose agora, hai auditorios, é dicir, non é como antes, que nos colexios non había, que era un auditorio municipal, fixéronse nun só día 3 actuacións, 2 para o resto das nenas e nenos e unha pola tarde para as familias, para as nais e para os pais. É maravilloso. E eu estou moi agradecido. Ora, un traballo inmenso.
E entonces hai unha opción que é bastante máis sinxela, que son as lecturas dramatizadas, que tamén durante moito tempo quedaron esquecidas e que agora se están empezando a recuperar. Eu, de feito, nas miñas presentacións, habitualmente xa fago unha lectura dramatizada, ao mellor non de toda a obra, pero, bueno, incluso de toda a obra. Entón, así, de maneira xeral, dividíndose en 5 apartados, que son as características, os beneficios, a elección dos textos, as conclusións e a práctica. Vou controlando para que cheguemos á práctica. Bueno, que vantaxes ten unha lectura dramatizada respecto a unha representación teatral? Pois a primeira, pois que as nenas non teñen que memorizar o texto, simplemente hai que lelo. E iso xa facilita moitísimo, sobre todo cando a niveis de nenas e nenos pequenos. E incluso, para que non o vexa unha obriga, é dicir, en representar un texto é moi complicado e faise máis claro ao ter que memorizar, para que non o vexa unha obriga en... hai un motivo xustificado para reler un texto. É dicir, aquí vou vos falar das características durante toda a presentación en xeral. Claro, hai moitos niveles, é dicir, non é o mesmo empezar con nenos e nenas que están aprendendo a ler que xa rapaces, que saben ler perfectamente. Pero por iso, a mellor, algunhas características para os rapaces xa non teñen sentido, pero para os que empezan a ler é importante. E os que empezan a ler é moi importante reler un texto, pero relelo con sentido, é dicir, que queiran reler un texto porque é moi bo para a aprendizaxe da linguaxe. Claro, aquí non vamos ter, non fai falla vestiario, maquillaxe, accesorios, non son necesarios. É dicir, é moito máis doado coller unhas cadeiras, sentarse, pódese complicar un poquinho máis según o que se necesite. Igual, xa non fai falla escenografía de un auditorio, nunha mesma aula, pódese facer unha lectura dramatizada, e claro, o tempo dos ensaios pois é moito menor, porque eu estou falando agora non é a lectura, digamos, simplemente coller un texto na aula e lelo, non, senón unha lectura dramatizada no sentido de mellorar esa lectura, repartir personaxes, mellorar esa lectura e incluso facer unha sesión con público. É dicir, non é unha representación, é unha lectura dramatizada, pero con público. Entón, sí que vai haber ensaios para, digamos, dunha primeira lectura sin entoación, sin entender moi ben ao mellor o que significa o texto, a lectura, pois, final. Bueno, isto, pois un pouco están aí xuntos, aí lendo e tal. Aquí hai máis xentes, pode ser. E claro, non é o mesmo estar nunha aula, aquí teñen algún elemento, uns gorros ou calquera cousa que unha montaxe que vos leva moito tempo, e, bueno, claro, é moi reconfortante, pero, bueno, e un tempo, pois, pouquinho tempo, en comparación. Bueno, entón, digamos, vamos a ver todos os que participan nesta lectura dramatizada. Entón, vamos a empezar polas mestras e polos mestres. Bueno, pois un pouco mestre, pois terá que elixir o texto, lóxicamente, adaptado, iso xa veremos tamén. Falar con os animales. Vai a repartir os personaxes, porque coñece as nenas e os nenos. Resolver as dúbidas, se hai un vocabulario descoñecido, aínda que sexa un texto, unha peza de teatro máis ou menos adaptada, pois sempre van a aparecer palabras novas e eu creo que é a máis interesante que aparezan, porque é unha maneira de aprender. Incentivar as alumnas para crear e dar vida aos personaxes, modelar a lectura, decía, a entonación dunha primeira lectura que moi ben non sabes, ao mellor incluso que estás dicindo, pois non, isto ten este significado, vamos a analizar un pouco o texto, que é o que se quere dicir, que é unha pregunta, é unha exclamación, pois axudar a mellorar a capacidade lectora, porque un pouco o que vos comentaba antes, aquí estamos falando en xeral,
É dicir, non é o mesmo estar con nenas e nenas pequenos que están aprendendo a ler, aínda que os textos sexan sinxelos, vai a axudarlles máis e aproveitando, bueno, pois xa vamos a metendo así, pois que aprendan algo do que o texto teatral e o teatro. A audiencia é importantísima tamén, é dicir, non o mesmo, digamos, que sexa unha actividade que se faga na aula e aí quede, que saber que vai haber un proceso e que nos van ver ao final. Nos van ver. Eso xa che entra así unha cousa no corpo e fai que traballes de outra maneira. Por eso vos digo que é un elemento primordial da lectura dramatizada, porque cambia completamente de saber que vai haber unha lectura ao final que non vai a vela. E é un incentivo, claro. E despois xa, en cal sexa o público, pois xa dependerá. Poden ser os mesmos compañeiros de curso, compañeiras, poden ser pois, os alumnos de outros cursos, profesores, profesoras, e incluso pois, abrilo ás nais e aos pais como unha actividade extraescolar, que tamén lles fai moita ilusión tanto as nenas, os nenos como as nais e os pais, que porque seguramente que tamén van a reler con eles os textos, as pezas de teatro na casa. Sin ese esforzo que vos comentaba antes de ter que aprendelo e ter que memorizalo. Nin para as familias de ter que facer o vestiario, porque ao final tocalle sempre. Bueno, entón, aquí vamos a falar dos beneficios. E, bueno, este puxen un porque é o típico do pánico escénico, do decir, estar subido nun escenario, estar subido, falar en público, a glosofobia, pois é algo, pois as lecturas dramatizadas, igual que a representación teatral, nos van a axudar a superar moitos medos. Vamos a ver os beneficios, que ten moitos beneficios, moitos. Entón, así en xeral, pero se ve aí perfectamente. Desenvolve as habilidades de lectura e escritura. Metín tamén escritura, é un pouco o que comentaba ao final Xus na pregunta que lle fixeron, é dicir, eu como dramaturgo, interésame que se collan os meus textos, pero tamén é importante a produción de textos. Entón, por iso tamén metín ese apartado nos beneficios, que un pouco máis adiante vos comentarei polo miúdo. Aumenta a motivación, a confianza e mellora as actividades cara á lectura, promove o traballo en grupo, vamos a ver. O teatro é unha actividade grupal, é dicir, é como un equipo deportivo, é dicir, non se pode facer teatro un só, é dicir, todos teñen o seu papel e teñen que participar. E senón, aquilo non vai para diante, ainda que sexa unha lectura dramatizada, sexa unha representación, sexa un grupo amador ou un grupo profesional como o Talía que acaba de chegar. E permite diversas formas de agrupación. Agora vamos a mirarlo isto un pouco máis polo miúdo. Desenvolvemento de actividades da lectura. Como vos comentaba, ainda que en principios haxa unha primeira lectura así máis plana, é dicir, despois cos ensaios vais ir traballando esa lectura hasta conseguir pois, non só as intencións, as entoacións do personaxe e mellorar a expresión. Despois, a aprendizaxe de vocabulario non é igual en que che expliquen unha palabra fora de contexto que nun contexto, que nun parágrafo. E máis no teatro, que é nunha conversa. É dicir, aí vamos a aproveitar para que aprendes moito vocabulario e que se entenda. Moitas veces xa todos sabemos que nos pasanos que palabras que non coñecemos o significado e sacámolas polo contexto, pero máis nunha conversa, nun diálogo. E que aparezan, eso tamén sería unha característica común con outros textos, que aparezca vocabulario novo nos textos. E incluso vocabulario de outras materias.
A lectura oral, que é importantísima para a aprendizaxe da lectura, é o que comentábamos antes, a volver a ler, pero non volver a ler porque manda a profesora, sino volver a ler porque queremos mellorar ese personaxe, para despois a actuación final, a lectura dramatizada final. Entón, as nenas e nenos queren volver a ler ese texto, eso vai mellorar. E, bueno, pois, estamos falando dun xénero literario, o teatro, pero como xénero literario, gozar dunha boa lectura. E tamén, esta opción, digamos que non é que sexa exactamente como unha lectura dramatizada, unha lectura dramatizada, colles un libro, un texto teatral, e listo, senón tamén podes aproveitar pois, para producir textos a partir de contos, novelas, poesías, cómics, de calquera texto se pode levar a unha lectura dramatizada e a unha representación teatral, facendo unha pequena adaptación. Entón, así podemos aprender a aprendizaxe da estrutura e características dos textos literarios, a mellora da sintaxe, valorar o uso das rimas ou reiteración de frases, desenvolver o vocabulario, eso insisto bastante, e mellorar as habilidades de produción de textos. De todas maneiras, eu xa vos lo digo un pouco como vos comentaba antes, o texto teatral é falsamente natural. É dicir, parece, semella que é un texto, como estamos todo o día falando, que é un texto que estamos falando e un diálogo xa é teatro. E non é así. Entón, eu din algúns cursos de escrita teatral e atopeime que con nenos e nenas pequenos e incluso con rapaces custa. É dicir, o conto, a poesía, todo o mundo escribe contos. Bueno, todo o mundo non sei, eu escribía, pero moitas nenas e nenos naturalmente escriben contos, escriben poesías e escriben diálogos, pero eso non quere decir que sexa teatro. Despois vou poñer un exemplo. Esas de outras cousas que sempre comento, porque eu son de profesión, eu son arquitecto técnico. E ten moito que ver esas cousas, aínda que pensedes que non. Tamén o que descubrín agora, xa o sabía, pero agora xa o descubrín, que era o tema do cómic, a relación que hai entre o cómic e o teatro. É dicir, no meu último libro, e así aproveito e xa fago un pouco de publicidade, en Contrarreloxo, que está publicado en Galaxia, o ilustrador é un ilustrador de cómic, e o que fai son cómics. E colaborando con el, decateime que captaba perfectamente o que eran as escenas, é dicir, o que pasaba nas escenas. É dicir, outros ilustradores teñen moitos, cando lles poñen diante unha peza de teatro xa empezan a suar, porque están acostumados a facer ilustracións máis estáticas. En cambio, el, en este caso, Fon Barreiro, que cataba perfectamente o que estaba pasando na escena e era capaz de trasladalo ás ilustracións de cada escena que reflectían o movimento, a acción. Eu quedei, a verdade, moi contento. Xa hai anos, a RGT, a Revista Galega de Teatro, facía adaptacións a cómic, en este caso ao revés, de teatro ao cómic, mantendo esa relación. A escrita, isto é o mesmo. Bueno, eu vou insistir que ten moitos beneficios a lectura dramatizada, Isto é como vos decía antes, desenvolve as habilidades de lectura e escritura. Aumenta a motivación, a confianza e mellora as actividades cara á lectura. E vamos ver como é isto. Está clarísimo. Queredes que as nenas e nenos lean en voz alta? Pois unha peza de teatro. É dicir, xa, incluso sin preparar unha lectura dramatizada. Colles unha peza como esta, como, por exemplo, Moito Morro. Eu vou poñer exemplo das miñas, porque como teño unha morea, pois non hai problema. Que teñen moitísimos personaxes, porque eu sempre, como a miña intención era escribir para nenos e para nenas para as escolas, a maioría das miñas pezas pois teñen moitas
moitos personaxes. Entón, dache para repartir moitos personaxes na aula. Ou se non, o que se fai é ir simultaneando, repartes un primeiro, o mellor o primeiro lance que o lean uns, despois pasas o segundo lance que o lean outros, e así completas que lean todos que lean todas as nenas e nenos na aula. E ti, como a base os coñeces, xa sabes un pouco para non forzar quen lee un pouco millor, que den papéis un pouco máis longos, outros máis curtos, pero que todos participen. Eu creo que iso é importantísimo, que todas as nenas participen. E hai un ambiente todo máis agradable, pois estás lendo así en vez de ter que ler en silencio ou noutros momentos que lea. Eu falo dos meus recordos na escola, que o mellor, a ver, lee ti. Entón, un leía unha páxina inteira, lee ti, non, pois aquí vamos ler todos, son frases moi curtas, intervencións moi curtas, que non van a agobiar a ningún das nenas e nenos, e todos participan e están atentos. Para a lectura, en gramática, pois teñen aí o texto, poden recorrer a él cando queiran. Van ter, por iso, unha motivación, porque, como vos decía, esa representación, esa lectura dramatizada final, van querer mellorar, porque que queren que os seus compañeiros, compañeiras, que os seus pais, nais, pois os coiten ler ben, van e van a mellorar, pois, como con outras lecturas, os hábitos, tanto na lectura na escola e no fogar. E falando do fogar, vamos a ver, eu teño un fillo agora xa ten 2 metros, pero cando era neno, pois eu líamos as pezas, cando escribía pezas de teatro, lías con el, antes de dormir, contáballe contos tamén, pero tamén líamos as pezas. E co tempo, el acostumbrose, pois xa as lía el só, e que non tiña ningún problema, non facía esa diferenza entre texto teatral ou novela ou conto ou poesía, é dicir, para él era un texto máis, simplemente porque ninguén lle dixera que era diferente. O leu desde que era pequeno, porque ademais o que os vais sorprender, xa o sabedes, é que é moito máis sinxelo ler unha peza de teatro que ler ao mellor outro texto narrativo. Moitas veces máis divertido, porque eu, eso sí, aínda que se traten temas máis ou menos escabrosos, dependendo da idade, eu teño pezas desde para nenos moi pequenos hasta agora xa case para rapaces que están no límite. E entón, claro, hai temas un pouco máis escabrosos. Hai que intentar meter a comedia, é dicir, que sexan obras divertidas. Eu creo que, aínda que se este contando algo que non sexa moi agradable, mirad, por exemplo, esta, Moito Morro Corporation, Sociedade Limitada. Pois esta peza, que é unha peza que é moi divertida, non o digo eu, díxose, fala da crise económica que tivemos no 2008, 2010, 2012, fala diso. E é unha comedia de enredo. Entón, claro, ten niveis de lectura. Mellor os máis pequenos non se decatan tanto como os maiores. Pero pódese tratar calquera tema. Eu creo, ademais, que unha das misións do teatro é iso, tratar todos os temas. É dicir, non, claro, según o nivel da nena do neno, pero non fuxir de temas. É dicir, non ser excesivamente pedagóxicos. A ver... vamos a repetir. Desenvolve as habilidades de lectura e se fai tamén de escritura. Aumenta a motivación, a confianza e mellora as actividades para a lectura. E promove o traballo en grupo. Como vos dicía antes, o teatro é un traballo en grupo, é unha actividade en grupo. Por iso moitas veces, ahora, nos grupos de teatro amador, que eu estuve en varios, a xente moitas veces se mete e pensa que é unha actividade máis, como a gimnasia. Entón, se un día teño ganas, vou, e se outro non vou. Non. O teatro hai que ir sempre, porque se non estamos todas, eso non vai para adiante. É dicir, hai que ser moi responsable. E na escola tamén. E por iso, por ser unha actividade grupal, pois ten que haber unha colaboración entre compañeras e compañeiros. É dicir, ti podes ser moi bon, podes ler moi ben, ou en caso de representar e facer un papel, podes facelo moi ben. Pero se ti non axudas e non das paso ao teu compañeiro que mellor non o fai ben para que mellore, o resultado non vai ser bon. Este é un traballo de equipo. Van compartir a lectura, é dicir, que non só van compartir os xogos ou os deportes, tamén van compartir a lectura.
axuda a desenvolver as habilidades sociais, por exemplo, estar falando aquí diante do público. Eu son unha persona que teño moitísima vergonza, pero co tempo, claro, de sair aos escenarios, de sair a representar e de falar, pois ao final, pois, colles actividades como falar en público. Desenvolve a comprensión das dificultades dos demais, é dicir, isto é un equipo, haberá nenas e nenos que fagan millor, nenas e nenos que fagan peor, incluso que teñan problemas coa linguaxe, é dicir, agora mesmo ou outro tipo de problemas nesta escola integrada, pois hai que axudarnos entre todos e todas para poder sacar isto adiante. E escolares con dificultades lectoras poden comparar esos problemas con outras na mesma situación. É dicir, hai unha cuestión en que é que o texto teatral, xustamente na aprendizaxe da lectura, é o texto fundamental. Si colledes estudos agora xa de pedagogos e pedagogos, agora xa tamén aquí incluso fora, en Inglaterra, en Norteamérica, que teñen o inglés, que non é unha linguaxe tan transparente como a nosa, é o texto que usa, o texto teatral, é un texto base. Vale, e xa vamos rematando os principios, pero bueno, eu volvo a recordarvos. Desenvolve as habilidades de lectura e escritura, aumenta a motivación, a confianza e mellora as actividades cara á lectura. Promove o traballo en grupo e permite diversas formas de agrupación. Un pouco, pois isto xa adiantamos antes, é dicir, pois a profesora, pois un pouco vai a repartir coñecendo as nenas e nenos, o que poden dar, o que poden traballar, ou en función do nivel lector, en función do tamaño do personaxe, pois incluso, como os comentaba, pois compartir personaxes, é dicir, non, mellor non unha peza de 25 personaxes non vai haber, pero podese dividir según o lance, é dicir, esta que vos comentaba eu que acaban de estrear a ver a 15 días en Cedeira, eran 47 nenas e nenos, había 3 actos e cada aula representaba un dos actos, entón as personaxes iban cambiando, facíase digamos, un apagón, un entreacto, que había un entreacto musical, que tamén estaba integrado na obra, e cambiaban as personaxes, e o público, a audiencia, porque houve audiencia, non tiña ningún problema para recoñecer os personaxes e continuar. Iso fixose moito máis doado que aprender o texto, porque sí que era unha representación o texto, os nenos que eran de segundo. Pode ser por grupos, en parellas, e iso dividir a clase en grupos incluso, según o tipo de obra, porque a mellor hai obras máis con menos personaxes, pero que tratan temas máis interesantes para adultos. E aquí, por exemplo, o Valo sí que ten 4 personaxes. Bueno, ten 4, en realidad ten 2. E o mellor se é interesante se collen así obras máis curtas, pois traballalas en grupos, facer como antes, que ahora xa non se levan, parece, os subgrupos, estas cousas, pois facer, repartir na aula para que lean a obra todos e lean un papel. Bueno, entonces, eu sempre quero falar do tema da estrutura do texto teatral. Porque é un tema, como vos dixen antes, o tema de facer adaptacións a teatro ten un problema para min, que é que non é tan fácil escribir teatro como parece. É dicir, a maioria da xente cree que un diálogo xa é teatro, pero non é. E entón eu sempre poño exemplo. Eu son aparellador e non fago edificios. Vedes, este é unha lámina de Escher. Este é un ilustrador que facía as arquitecturas imposibles. É dicir, como dicimos os arquitectos, o papel o aguanta todo. E aguanta eso, que as escaleiras, que suban, que baixan, que xente para baixo, xente para arriba. Ti podes dibuixar o que queiras. Pero ten que quedar no papel. Mentras, o que facemos os arquitectos e os dramaturgos é aquilo, uns planos que parece que están no papel, pero teñen algo que non ten ese. A ver, que é isto? A estrutura. É dicir, o texto teatral, igual que pasa nos nosos edificios, ten unha estrutura interior que aguanta, que permite pasar do plano
que se ve un plano moi bonito, e montar eso na realidade, que na realidade teatral é o escenario. É dicir, aguanta, é dicir, non é un diálogo porque sí, non, é un diálogo que ten unha estrutura interna coherente que fai que ti levas ese texto ao escenario e aguante e teña os obxectivos, os intereses, bueno, toda unha serie de conceptos que permitan que capte a interese do público, porque senón ti ves a dúas persoas, por exemplo, falando, e non che importa nada o que digan, pode que estar aí toda a vida falando, que a ti dache igual. Por iso, escribir teatro non é tan doado como parece. Por iso é importante coller un bo texto teatral. Bueno, vamos ver. Estes criterios de selección de textos, bueno, en realidad son criterios que valerían para calquer texto, é dicir, non son especificamente teatrais a maiores do que vos comentei antes, que sexa unha peza de teatro de verdade, é dicir. Entón, claro, tú te vas collerse unha complexidade, pois o estilo de escritura, que haxa unha familiaridade do texto, mellor que falen de cousas que interesen máis ou non, ou sexan do entorno das rapazas e dos rapaces, a predicibilidade das historias, é dicir, sobre todo as nenas e nenos pequenos gustalles saber un pouco xa o que vai pasar, que, de feito, moitas veces queren que lles contes o conto moitas veces e como lle cambies algo, xa che protesta. Non era así, calquera cousa. E despois hai outra cousa moi importante que é o deseño do libro. É dicir, como vos comentaba antes, eu non teño ningún aquí, como se publicaba moi pouco teatro, hubo un momento que se publicaba moi pouco teatro, que as editoriais non apostaban polo teatro, que además foi unha pena, porque aquí hubo realmente, cando se empezou a crear todo o corpo de literatura infantil e juvenil en galego, que era o momento de incorporalo como un xénero máis. É dicir, non, está claro non a nivel da novela, pero por lo menos a nivel da poesía, pois non. Tamén hai que dicir, hai que descargar que non é unha cousa das editoriais galegas, a nivel español e a nivel, eu creo que mundial. Foi que non se publicaba teatro, se deixaba o teatro para, digamos, para os profesionais. Entón, non se publicaba. E cando se publicaba, publicábase nuns caderniños. Vamos a falar claro, eran folletos. Folletos sin ilustracións, a veces algunha ilustración en branco e negro, sin calidade. Entón, que facíades nas escolas? Facer fotocopias. Claro, é esa a cuestión. E entonces quedouse ese rollo. Entón, sempre que iba a falar cas editoriais, pois entón te dixía, mamá, non publicamos teatro porque non se lee. Non é certo. Porque, total, van facer fotocopias. E digo, entón eu xa dixen, joder, pois poñedo ao nivel dunha novela. Eu non creo que deste libro ilustrado por Nuria Díaz alguén se poña a facer fotocopias. Ou esta pequena compaña ilustrado por Óscar Villán en Premio Nacional de Ilustración, ninguén se poda poñer por fotocopias, pero costou traballo que as editoriais realmente sacasen libros con unha calidade, e iso é importante, porque a hora de coller un texto non é o mesmo coller unha fotocopia que coller este texto. Empezas a mirar, empezas as ilustracións, ves os personaxes que che van dar ideas, claro, ilustracións en cor, pero costou, costou e custa. Estábamos co criterio de selección das pezas. Bueno, por suposto, como vos comentaba, teatro como literatura dramática, de calidade, que sexa teatro. Textos que conteñen un vocabulario variado, eu, polo menos, decir, que cando non buscar un texto que sexa exactamente o que poidan ler, sempre que este un pouquiño por arriba, para que aprendan novo vocabulario, para que se esforcen un pouco. Aquí o da literatura real, pois claro, non é o mesmo estudiar oracións ou en diálogos que en contextos completamente... Eu falo de recordos, claro, non sei se a mellor agora xa non se fai así. Cando pedíanchas análisis sintácticas en frases soltas, non, estas van a estar incorporadas ao texto.
E ao final, cos ensaios, coa práctica, van ter que ter unha porcentaxe de exactitud e automaticidade apropiada, é dicir, que empezas a ensaiar e empezas a coller automaticidade na lectura, que é importantísimo, porque é a base de todo o coñecemento, de toda a educación, é saber ler e comprender ben. Bueno, entón, para isto hai cousas directas. Este é o meu fillo cando era pequeno. Con cara de aburrido. Entón, pode ser seleccionar, pois a mellor darlle a ler, entón a ver que fan as alumnas. E dis ti, a ver que xestos fan. Si empezas, ceño enrugado, moven os peitos, moven o texto un lado para outro, e din, este a mellor non lles gusta, non lles cadra, vamos a cambiar de texto. Despois tamén hai xa, digamos, a profesionais, como este Richard Alliston, que é un profesor norteamericano de Tennessee, que xa teorizou sobre as técnicas de liberación de textos para facer selección de textos. Pois elixir textos ou libros de referencia, segundo o nivel ou etapa, e clasificados en carpetas, elixir o texto que se quere liberar, é dicir, buscar textos e facer unha selección por niveis para despois poder acudir a esa selección que fixetes previamente según o nivel da aula, o nivel lector, e unha vez que tes eses textos de referencia, pues comparar textos novos con ese. E el tamén ten así unha regla sinxela que é, estou tapando, a regla dos 3 dedos. Que as nenas lean unha ou dous páxinas e sinalen cun dedo cada palabra que non podan ler. E levanten un dedo por cada palabra que non podan ler. Se chegan a 3, entón a mellor o libro xa non é para elas. Estos máis ben para nenas e nenos pequenos. Xa vos dixen antes que aquí está un pouco metido todo. E un pouco en relación a isto, pois iso. Pois a mellor hai que ter en conta, sobre todo xa tamén cos maiores, cos que son máis maiores, pois vamos a elixir sobre que ler, que temas lles interesan, onde ler, con quen ler, eles, o que un pouco comentábamos, tamén tense que sentir cómodos neste traballo, nesta actividade. Pois colaborar coas compañeiras, axudar, e o que importa de todo isto, como eu creo que en todo na vida, é máis o esforzo que o resultado. É dicir, o que importa é o proceso. Na vida tamén é así, ainda que nos vendan outra cousa, pero bueno. Bueno, eu isto puxeno, porque non hai moito, digo que foi certo, cruceime cun rapaz, un amigo, un compañeiro e tal, e dixo, xa vin que tes libro novo. Onde podo compralo? Onde podo mercalo? E eu que así dixen, nunha pescadería, onde vas mercar un libro? É que é así, é dicir, pois non, os libros, claro, pois mira, os posto nas librerías, moi importantes as bibliotecas públicas e escolares, as bibliotecas escolares, eu polo que estou vendo das visitas aos coles, realmente cambiaron moitísimo, son importantísimas as bibliotecas escolares, bueno, aquí temos a Pilar, que dependían dela, xestionaba desde a Xunta, está ao frente dela xente moi interesada en melloralas, e eu, das bibliotecas públicas, o único que lamento é que non estén abertas, xo non vou dicir as 24 horas do día, pero polo menos as fines de semana, que cando pode a xente ir ás bibliotecas, porque as bibliotecas non son para estudar, son espazos para estar. Eu chego a fin de semana, chega ao mediodía e pechan as bibliotecas. E outro día li un artigo que eso estaba todo feito a mantenta. Non digo eu que non. Bueno, os libros de texto, vos xa sabedes, sempre pode traer algunha escena de algunha peza de teatro nas páxinas web. Hai páxinas web que colgan, que penduran en textos teatrais, revistas especializadas. E despois, un pouco, puxen o dos libros premiados por unha cuestión, por dúas cuestións, en realidade, que comentaba antes Chus. Publicar teatro.
aínda que agora se publica, é tan complicado que como non ten un premio detrás é moi difícil. Por iso, home, claro que a un lle gusta gañar premios, pero o fundamento está baseada a publicación de textos teatrais aos premios. Entón vamos a empezar un pouco así os máis importantes en, digamos, o premio por excelencia que é o premio Facho, que foi o primeiro, que todos coñecemos a gañadora, que foi as laranxas máis laranxas de todas as laranxas. Eso debe ser polo ano 69, porque naquel momento xa tiñan clarísimo que o teatro era fundamental para desenvolver o galego. Despois parece ser que se esqueceu, pero está clarísimo. E, bueno, é un premio que desapareceu, pero volveu a agromar outra vez e sigue vivo. Temos o premio Xeración Nós, que facíase na Mancomunidade de Concellos de Ferrol. Este sí que xa desapareceu hai moitos anos, pois exactamente no ano 1994. Pero, bueno, os libros están publicados, porque o bon que ten, normalmente os libros que se premian ou xa os editan ou tes fácil que os edite unha editorial. Sei o ano porque nos gañamos co colectivo Galola a derradeira edición. A derradeira. E que algo así pasou outra vez. E temos os premios da Fundación Xosé Neira Vilas. Xosé Neira Vilas bueno, emocionome porque eu tratei moito, sobre todo nos últimos anos, polo premio Estornela. El tiña moi claro que tanto os xéneros literarios, tanto a poesía como el e a súa muller, Anisia Miranda, que os xéneros, que había que apoiar os xéneros minorizados, que eran a poesía e o teatro. E así, a partir do ano 2000, convocaron o premio de teatro, que era o Estornela, e convocaron o premio Arume, que era o premio de poesía. Ibanse turnando, eran bianuais. Tiven a sorte de ganar en un par de ocasións o premio Estornela, e como Xeración Nós tamén tiven a ocasión de gañar o derradeiro premio Estornela. Eu vou pechando os premios. Entón, mellor que non. Mellor que non me presente. Pero, bueno, despois dos anos, este ano convocouse o Anisia Miranda, que é o premio que substitúe o premio Estornela na Fundación Xosé Neira Vilas. Depois temos os premios do Agadí, que empezaron sendo anuais, tamén son bianuais, que son o Manuel María de textos dramáticos e o Barriga Verde de Moniprex. E tamén un premio que eu creo que é moi importante, porque é o único que é xuvenil, que é o Roberto Vidal Bolaño, que se fai desde hai 5 anos, me parece, máis ou menos, no Is de Beira de Louro, con Raquel Castro, que tamén é unha escritora de teatro infantil, e Galaxia. Colaboran para sacar este libro, este premio. Este premio, te digo, é o único, porque en teatro xuvenil sí que faltan textos. Porque é un imagino que igual que a literatura xuvenil, é un tramo delicado, porque para uns textos xa son moi maiores e para outros xa case poden ler ou deben ler textos de adultos, textos de teatro simplemente, sin nome. Entón queda aí no medio. E isto é importante porque, por un tema que falábamos antes, a hora de selección de textos, bueno, pues se levan un premio detrás, pues dá, entre aspas, pues unha certa garantía de calidade. Por outro, porque a maioría dos textos que están publicados van levar un premio. Ainda agora. Entón, que editoriais? Eu puxen tres fundamentalmente. E eu creo que hoxe en día Editorial Galaxia, que no seu momento empezou publicando os premios Fachos cando os ganaba Carlos Casares e toda aquela xente, desde a chegada de Francisco Castro como da dirección, volveu a publicar. Entón, el faino moi ben Galaxia, que é incorporar os textos teatrais ás súas coleccións de literatura infantil e juvenil. É dicir, todos os anos saen unha cantidade aceptable de libros incorporados completamente en
Todos estos son de Galaxia. Están na colección Árbore, estos están na colección Árbore, e teño por aí algún que está na outra de maiores. De Costa Oeste. Na costa oeste tamén. Que na costa oeste é onde se publicaba. Bueno, temos porque durante moitos anos as editoriais que publicaban teatro eran edicións pequeniñas. Temos edicións Fervenza, na súa colección teatro para representar ou edicións Embora. Pois é que quería facer a práctica. Bueno, aquí falábamos dos meus libros, pero bueno, eu queredes facer unha lectura dramatizada? Como? Danos tempo, venga, en 5 minutos. Non nos dá tempo. Non, porque xa non imos a poder dar os 10 minutos de descanso. Bueno, pois nada. Eu viña preparado para facer a práctica lectura, Xa. pero nada, pero se queres, pois unhas preguntas danos tempo, non? Eu teño unha pregunta que non me vas a poder contestar agora, pero que quero que contestes en algún momento, non? Porque ti decías que o texto era distinto aos outros, non? É dicir, que moitos escritores que escriben ben narrativa ou poesía, cando escriben teatro non funciona. Sí. E eu entendo por ese edificio que ti poñas aí, é dicir, Claro. o texto teatral ten que manterse, pero como recoñecemos nós cando é un bo texto teatral? Cales son os criterios para poder recoñecerlo? Como recoñeces unha boa novela ou unha boa novela? Non, bueno, pero que justamente, cando el di que é distinto, por eso eu pregunto a él. Pois a mellor Porque hai moita xente que non que me di, cada un escribe pois o seu xénero. o mellor como se recoñece unha boa novela? Lendo moita novela. Pois o mellor hai que ler moito teatro e ver moito teatro. Digo eu. Sí, non, que pasa? O Eu teatro espero que ten algún día nos digades algo por escrito. No, pero o teatro ten un problema engadido que non todo o mundo é capaz de dialogar ben. E o teatro nos pasa que fixemos guións para a televisión, non todo o mundo vai un bo guión para a televisión. De feito, na televisión e no cine existen existimos en algún momento dialoguistas, específicamente, porque transmitir co diálogo é moito máis difícil que transmitir coa narración, lo que me refiero a posta en escena, unha boa obra de teatro, lendo moito teatro. Vendo moito teatro, e ao mellor esa pregunta podedela facer a Arthur de Thalía, que seguramente eles, cando elixen obras para representar, saben cales son boas e cales menos. Ou me equivoco? Non. Moito de Cándido Pazón, non? Que el di unha novela é paisaxe, pero unha obra teatral é un criterio. E se non está ben construído, claro. Un paisaxe pode ser unha paisaxe rural, urbana, non sei que, non sei canto, e pode funcionar, pode ser bonita ou non bonita, pero aguanta de sí misma. Pero o edificio pode derrubarse, non? Eu por eso quería que... Non, o que pasa que a novela... Pois non sabía que Candi tamén dicía iso. Sí, ves con esa frase... A mí, sin embargo, funciona, porque realmente... No, Ten que valer para todo, a estrutura para un conto, para un poema, que ten unha boa estrutura e unha capacidade de comunicación. É dicir, unha boa novela comunica, unha mala novela podes lerla ou non, e non comunica. Unha obra de teatro, un poema, é a capacidade de comunicación. Que pasa? O teatro leído, na miña época, cando eu era rapaz, eu creo que tiña leído os clásicos do teatro, con 14 ou 15 anos leía clásicos do teatro. Por qué? Porque había teatro para ler. Había colecciones de teatro, falando en castelán, porque eu son extremeño e eduqueime en Extremadura, non? E nos leíamos moito teatro e facíamos moito teatro leído nas aulas, non? E aprendimos a entender o teatro, pero básicamente partindo incluso dos clásicos, non? Eu con 14 anos, pois creo que me tiñan leído todo o que de Vega, en verso. Entendes? Que non sei, as lecturas logo, pasado o tempo, pasado tal, tiñas outra percepción do que había dentro da obra de teatro, non? E é ben certo que houve unha época que había que se publicaba moito teatro en castelán,
publicábase moito teatro que agora non se publica. Había unha colección non me acordo como se chamaba aquela colección, unha colección que saía todos os anos, todas as obras de teatro que se estreaban. Era unha colección pequena. É que era Excelsior, sí, xusto. E bueno, e nós mercábamoslo, non? E leíamos teatro igual que leíamos novela. Es máis, eu ao mellor leía 2 obras de teatro na semana, ou máis, mentre que unha novela tardaba un mes. Claro. Entendes? Entón, é unha gran diferencia no mundo do ensino, é unha erva tremenda que temos agora, que o ensino non está para o teatro. Eu decía onte na presentación das jornadas que bueno, hai un gran problema. Agora están poñendo cine aos rapaces nas aulas. Eu non estou contra o cine, evidentemente, pero é evidente que un alumno que lee unha obra de teatro ten unha capacidade de creación imaginativa, que ti non puxeches aí, ainda que podes entender que non ten vendo na película. Vendo na película te o dan todo. O sea, é dicir, non tens que imaginar nada. Mentre que lendo unha obra de teatro, como lendo unha novela, tens que facer un exercicio de imaginación, e é moi importante que fagamos esta batalla porque o teatro chegue ao mundo das aulas. Moi ben. Bueno, pois, grazas. E se lle podes decir dar títulos das túas obras. A ver, pois volvo para atrás. Que foi o que me cortaron a publicidade. Mirade. En Galaxia, a última que era do ano pasado, Contra o reloxo. O apalpador sobre a personaxe de Nadal, Esterlecer, que é unha obra xuvenil en Costa Oeste, e Moito Morro Corporation, Sociedade Limitada, sobre a crise económica. En Fervenza, un exemplo, Espantallo, que foi premio Facho, e a Fada Pirata. É dicir, estas dúas foron premios Tornelas, a Pequena Compaña e Teatro de Xoguete, que son un libro con 3 pezas curtiñas de xoguetes, porque como o premio era Estornela, pois gustábame facer en 3 peciñas sobre xoguetes. Esta que comentaba antes Pilar, Os Sons da Bobina, que fora finalista no premio Mega Moira, e o Valo, que é sobre os migrantes, sobre o conflito e a realidade que son as fronteiras que nos separan, que foi premio... Ves, todas teñen premio, porque se non hai premio non se publica. En xerais. Bueno, e moitas máis, que levo 35 anos escribindo teatro. Pois veña. Veña, grazas.